cousas que gustan. Eu sempre digo que neste país, sempre que sales, encontras algo sorprendente. Hoxe, vos sabedes que eu non diferencio as rayas que poñan aí, as divisións políticas ni nada, pero para min o norte de Portugal é a nosa casa, e penso que para a imensa maioría dos do norte de Portugal, tamén Galicia é a súa casa. De feito, fomos reino. Non digo nada máis, porque se digo o que penso depois, empeza a xente a... que grande debeu de ser o reino galaico portugués. Mirad, que xentes, mirad. Creo que estou na Cámara Municipal de Pova do Lañoso. Non me acordo a figresía, a parroquia, pero hai un santuario aquí sorprendente, alucinai. Nosa Señora da Lapa. Esto no tiene desperdicio. Dou chamán, podes? Podes. Sabedes que eu cando algo me gusta sempre digo isto é categoría ou capiru. Capiru é un ser fantástico que me acompaña a veces nas fotos e que me leva ou me mostra, me axuda a descubrir sitios como este. Mirai, Cacho Penedo, enorme, e alá no ano 1690 algo, alguén fai unha capela. E depois xa vos contaré a detalle. Isto hai que subir. Aquí no alto do monte, mirai, Cacho montaña, que Cacho Penedo sai aí. Isto é algo... Digo que isto é algo que non parece deste mundo. Grande, Pois aquí, aproveitando este Cacho Penedo, unha virxe, a Nosa Señora da Lapa, dentro, escavada na rocha. Ao mellor, se acercamos, e somos capaces de meter a cámara por aí polas reixas do non sei que, igual sale. Se non, non hai problema. Leve aquí fotos. Alá eu me busquei a vida como buendamente puden e iso. Guapo sitio, de categoría. Categoría e capirú. Non sei se chegará a ver algo. Arriba está tallado: rogai por nós, consoladora de devotos, raíña do mundo, creo, estrela do mar ou algo así. Non podo ver ben. Aí está a capela.